contaste, todo lo que contaste se deu exactamente igual, nós tuvemos amenazas de morte, a veces seguimos tendo algunhas amenazas, pintaron a situación da maneira que eles queren pintala. A realidade é que agora, gracias a, entre outros, a Asociación por la Defensa da Ría, pero non só, como os de Pontevedra ten boa parte de culpa, entre aspas, outros colectivos, non? Conseguimos que a maioría da sociedade de Pontevedra e da Bisbarra estea contra esa fábrica de celulosa. Cando nós nacimos, prácticamente ninguén estaba en contra da celulosa, digamos, públicamente. Conseguimos ao longo do tempo que a situación revertira, non? E iso creo que se está a dar en todas as loitas. Como decía Alba, nós imos a conseguir que esta fábrica non salga da ría de Pontevedra, non? Estragou todos os recursos naturales, como dicen, está montada en un recheo sobre a ría de Pontevedra. Debaixo dese recheo están as praias urbanas de Pontevedra, as praias que había entre Pontevedra e Marín, e está o mellor dos bancos marisqueiros, onde traballaban hasta 18.000 persoas. Agora traballan entre 400 e 500 persoas na ría, non? Pois todo eso vamos a recuperar, e o vamos a recuperar igual que vamos a conseguir que non se poña de ninguna maneira a celulosa que queren poñer en Palas de Rei, non? Eso se vai a conseguir, como se conseguiu mostrando o exemplo da celulosa de Pontevedra, que nos anos 70 e 80 en Galicia non se montara ninguna das 10, 12 celulosas que se querían montar. Eu creo que cando se falaba de 10, 12 celulosas, o que se estaba realmente falando é atopar algún sitio para montar 2 ou 3 celulosas, pero se estuvo picando en moitos sitios para ver onde se podía instalar, e gracias ao exemplo da xente que nos opoñíamos á fábrica de celulosa en Pontevedra, non conseguiron poñer ninguna. Ese mesmo exemplo, o exemplo de como Ence destruiu a ría de Pontevedra, é o exemplo que se ten que levar a toda Galicia para que se vexa a necesidade de impedir que a Altri se chegue a instalar en Palas de Rei. O que dixo ela de 770 litros segundo, Altri quere 640 litros segundo, e Ence durante moitísimos anos estivo Pontevedra con ese caudal. 3 veces máis. Claro, 3 veces máis, hai que dicilo. Pero bueno, non vamos a dar datos que tampouco interesan.